Ola, querida audiencia. Benvidos a un novo programa fantástico, como sempre, de Irregulares. Pois no programa de hoxe temos a unha gran profesora, sen dúbida, de Física e de Química, das dúas cousas. Hoxe temos connosco a Patricia Vázquez. Que tal, como estás? Ola, pois moi ben e encantada de estar aquí convosco. Pois se te parece comezamos coas preguntas xa. Adiante. Por que decidiche ser profesora? Uf, pois a verdade é que era a última opción que eu tiña. Eu estudei e eu pensaba que ser profe era o último. Pero cando estaba a traballar, quedei no paro e saí unha oferta de emprego de profe de academia. Empecé a traballar e gustoume, entón preparei as oposicións e aquí acabei. A materia de Física e Química dábaseche ben nos teus Sí, tempos mozos? sí, gustábame Gustábache? moito. Sí, tive unha profesora moi boa en terceiro e en cuarto de eso, porque na miña época, primeiro e segundo, eran ciencias naturais. Entón, empecé en terceiro. E xa en ese momento souben que me gustaba, que quería estudar química. Foi moi distinto estar dando clase en Sevilla e en Cariño? Ves moita diferencia? Sí. A ver, o primeiro que en Sevilla eu estiven en dous institutos. Primeiro en Camas e despois en Guillena. E claro, en Guillena o instituto era moi grande, tiña 700 e pico alumnos e o edificio estaba a medio rematar, entón non cabían e claro, o nivel de alumnado fai que sea moi diferente. Pero bueno, ao final tamén tens as súas similitudes, non todo é distinto. Na clase ti tesnos comentado que és unha persoa que se fai moitos esguinces. Sí. Cantos son? Pois eu deixei de contar en 40. O sea, que hai máis? Hai máis, sí. É que cando estaba en primeiro ou segundo da ESO atropelloume un minicar nas festas da miña vila. Entón aplastoume o pé e a partir de aí non quedou ben curado, era un tras outro, un tras outro, un tras outro, e así foron sumando ata que me operaron o tobillo. E aí xa pararon. Aí pararon, gracias a Deus. Os meus amigos chamábanme paticoja. Que iso non o sabíades, a que non? Pois non. Por que crees que a túa materia é necesaria de aprender? A ver, realmente a física está presente nas nosas vidas en todo o que facemos, dende que vamos en coche, encendemos a luz, eu que sei, en todo, non? E a química aínda máis, porque ao final todo está feito de átomos. Entón, coñecer un pouquiño como funcionan, pois pode explicar moitas cousas que hoxe utilizamos. Por que a corrente vai por un fío conductor? Pois porque os átomos teñen electróns, senón non habría corrente, por exemplo. Pois xa chegamos á última pregunta. Esta así que pode dar un poquinho máis que pensar. Física ou química? Química. Química. Sen dúbida. Por que? Bueno, pois eu penso que o levo un pouco no sangue. Nos átomos, tes sí, átomos? nos meus átomos. Na miña familia, o meu avó e a miña nai foron pirotécnicos. Que ao final non deixa de ser unha empresa química. Eu vivín con iso ata que tiña, pois, como 6 anos. Creo que por aí ven un pouquiño. Pero non sei. Quizá é iso. De todas maneiras, a física tamén me gusta. Sobre todo a de segundo de bacharelato. Que hai? Pois mira, hai campo gravitatorio, onde se ven, por exemplo, o funcionamento dos satélites, óptica, para saber, pois, eso, como funcionan os lentes que utilizamos para ver, que son miope,
E incluso hai a parte de radioactividade que tamén me parece bonita. Casi máis que outras partes da materia, pero a química apasiona. Sí. Os experimentos, o laboratorio, non sei, é totalmente distinto. Bueno, pois ata aquí as preguntas. Moitísimas grazas por estar aquí connosco. Moitas gracias a vos por invitarme e que continuedes con este maravilloso programa. E, bueno, pois como a todos os invitados, queremos darche un pequeno agasallo que sei aquí do meu peto máxico. Como de Doraemon. É super bonito. Bueno, pois moitas grazas. Grazas a vos. E a vos, pois nada, que xa nos veremos no próximo programa, porque vai haber, sí. Verémonos pronto. Así que ata entón, adeus. Hasta logo.